Continuamos na tarde Piaches, estamos aquí con Enia Gándara, a nosa profe do Bioxeo. Boas tardes. Que hoxe máis que profe, gandeira, non? Oxe, veño preparada, non me ves? Increíble. É cunha compañía inmellorable. Sí, a verdade é que trouxetes aquí toda a xauría, toda Todo. a ganadería ao completo, non? Toda a bichería trouxen aquí hoxe. Temos aí unha pitiña ten nome. No, a verdade é que non. Poñémoslle nome. Podemos poñer, que se che ocurre? Eu antes coitei aí a Chus dicir que lle pegaba ben encarna a pita, pois xa ten nome. Encarna, ala, pois, encarna. Aí a temos. Xopita. Está cos pitiños canto tempo teñen? Pois teñen 3 semanas. 3 semaniñas, Sí, aí están, aí xa son están. todos uns chicarrones. Uns mociños. Sí, case adolescentes, é así. Case. Dentro de pouco, mira, xa están perdendo o plumallo, é así. A parte da pita cos poliños, temos tamén varios ovos. Vai de ovos a cousa hoxe. Vai de ovos. Hoxe vernos falar de Sí. ovos e tal. Que foi primeiro o ovo ou a pita? Bueno, eu xa sabía que me iba a caer esta pregunta de A David ver. Vilares. Hombre, por suposto. Bueno, pois ca evidencia científica na man, Sí. o primeiro foi o ovo. O ovo tal e como o coñecemos con casca aparece hai 340 millóns de anos. Sí. E a liña evolutiva da galiña hai 150 millóns de anos, é dicir, son máis recentes. Entón, dese ovo que sae pois, esa primeira galiña, puxo alguén que non era galiña, pero era case galiña. Ah. É a especiación. Eu vou usar a resposta que diría meu vecino Suso, que ten 101 anos, que di, eso ninguén o sabe. Eso, ninguén estaba ali para velo, ninguén o sabe, eches? Bueno, bueno, de feito, hai análisis xenéticos que indican que as galiñas son auténticos dinosaurios viventes. E que teñen un ancestro común co T-Rex, co Tyrannosaurus Rex e o Velociraptor. É dicir, que igual... Así que, É dicir, igual o dinosaurio que está na película Jurassic Park, igual debería levar plumas, como as pitas. pode ser? Ai, eche moito, Como nos venderon o conto, Mi madriña. Sí, sí. Pero mira, eu tamén outra preguntilla que che quería facer. As pitas, a ver, como é posible que poñan tantos ovos agora? Sempre puxeron tantos ovos como poñen agora, ou non? Non, De que non. depende que poñan ovos? A ver, o ancestro silvestre das galiñas, tal e como as coñecemos na actualidade, ven do galo de Banquiva, que é un galo do sueste asiático que pon ao ano unha niñada, soamente, de menos de 6 ovos. Que pasa? Que fai 8.000 anos en China deciden domesticar a especie. Entón, esta xente non tiña nin idea de xenética, pero o que sí que sabía é que se cruzaban individuos con boas características, co paso das xeracións íbanse obtendo cada vez pitas máis poñedoras. Ai, mi madriña, claro. Sí. Aquí temos un galiñeiro, home, aquí é evidente ver quen manda máis, non que é a mai delas. Home, claro, sí. Claro. Pero no galiñeiro teñenche a súa xerarquía, Sí. Sí. Hai unha galiña alfa, que é a que manda, a que ten dereito primeiro a beber, a comer, a que elixe o seu sitio no poleiro, e ten dereito de picotear as demais. Hai varios rangos debaixo da galiña alfa. De que depende? Da antigüidade, da forza, pelexan entre elas, como vai? A veces a antigüedade, pero tamén pelexan entre elas. Combate un a un e quen gañe, pois, aí está. Que curioso. E o galo, pois, a función dele é velar por a seguridade de todas. A súa favorita é esta galiña alfa, pero non é unha relación monógama, que onte falastes disto. Onte falamos do poliamor, Non é- faltounos aquí traer a Enia Gándara para falar do poliamor no mundo animal. No mundo animal é todo poliamor. Que curioso, aí están. E xa desde pequeniño se comeza a ver esa xerarquía ou non? Xa desde pequeniño, sí. De feito, xa hai pelexas entre eles, aí que a nai pon un pouco de orde. Sí, sí, totalmente. Que curioso. Mima. E claro, que diferenza hai entre dúas razas tan nosas como é a da pita de Mos e a do galo piñeiro? En Galicia temos a sorte de ter dúas razas autóctonas, que é a pita piñeira e a pita de Mos. A pita piñeira ten tonalidades así parecidas ás desta pita. Esta non é piñeira, Esta non non? é piñeira. Este é un híbrido entre unha pita xaponesa e unha do país. De feito, ten aí un tupé chulísimo. Gústame moito tanto o tupé como os zapatos. Sí. Os calcetís eses que ten, quedan moi ben. Ten plumas nas patas. Sí. Sí. É moi diva. Sí. Pois aí vedes as galiñas autóctonas e, de feito, a galiña de Mos estivo a finais do século XX en perigo de extinción. Que me dices? E houbo que Como o lince. recuperar a especie. Así que manter estas especies pois, é manter o patrimonio xenético do noso rural. Moi ben recuperada, que curioso. Sí. A mí sempre me dixeron que a mellor pita para chocar é a Kika. Que non sei se Kika. é unha especie como tal ou Kika son todas aquelas A pequenas. ver, claro, póñense chocas moitas veces sin ovos. Teñen ese instinto, hormonalmente súbelle a prolactina e xa paran de ovular e quedan no sitio, xa póñense chocas. A nós, na miña casa, fai moito que non nos choca ningunha pita. Que se debe iso? Bueno, un pouco que che digo que ao millor lle retiredes os ovos, tamén, se lle retiran os ovos a diario, Sempre ela... lle deixamos un de endego. É raza tamén, o instinto que teña ela. Por exemplo, esta, se non está ela, está a irmá.
sempre están chocas. Aí, ó, en carne é a Paqui, as dúas. Sí, Paqui, a irmá. As dúas irmás. Curioso. Sí, Irmá, sí. claro, antes preguntábache sobre que foi primeiro o ovo ou a galiña, xa non resolviches esa dúbida histórica, tivo que chegar Enia para resolvela, e agora a seguinte pregunta é como fabrica unha pita un ovo? Bueno, pois é un proceso increíble da natureza. As galiñas só lle funciona o ovario esquerdo. O ovario dereito teñeno atrofiado. A todas? A todas, porque, inda que non son aves voadoras de por sí, pois precisan ser máis lixeiras, non? A lixeirar peso. Entón, nese ovario esquerdo empeza todo. Tanto pesa... Bueno, andan aí... Tanto pesa logo o ovario que din vamos liberarnos, As de non? Mos chegan aos 3 kilos, Ma. Sí, sí, os famosos capóns de Vilalba. Sí, sí, sí. Bueno, pois todo comeza aí no ovario esquerdo e, bueno, aí no ovario sai unha xema, non? E vai a través do oviducto que estades vendo aí en pantalla, non? Que é unha auténtica cadea de montaxe. A primeira parada é o infundíbulo, que é onde se hai espermatozoides, pois vai ter lugar a fecundación do ovo, non? Cantas palabras memorizas, Dá gusto, Paréceche. Vale que sí. Mi madriña. Bueno, aí está 15-20 minutos e a galiña pode acumular aí espermatozoides do galo días e incluso semanas. É increíble. Mima. A seguinte parada é o magno, onde a galiña lle dá voltas a esa xema e pois ponlle como se chama? A parte clariña, non me sai agora. A clara, efectivamente, que é a albúmina. A palabra máis fácil e non che sale. A máis complicada nin tartexas, eche moito, É curioso. Pois a clara, que é a albúmina 100%, de feito, a xente que vai ao gimnasio, non sei se ti a tomas, porque ten moita proteína e pouca graxa. Pois non, eu desas historias nada. Eu procuro comer sano e ben e facer algo de exercicio, non... Esas historias non van comigo. A seguinte parada é o istmo, onde vai adquirir dúas membranas, esas membranas brancas que quedan cando abrimos un ovo, que son moi finiñas. E iso que vai a facer é impedir que cheguen ao interior do ovo pois bacterias e fungos. E finalmente, no útero ou na glándula da casca, pois formase a casca, que é carbonato cálcico. De feito, aquí teño un ovo sen carbonato cálcico, un ovo sen casca. Como te quedas? Isto é outra manualidade de Enia Gándara. Outro experimento. Como din na miña casa, sempre andar facendo xarabotadas. Sempre? Sempre. Pero como vai ser isto un ovo sen casca? Un ovo sen casca. Se o metes en vinagre, que é ácido acético, pois desfaise ese calcio. Porque ti sabes de onde ven o calcio dos ovos, David? Ben, o calcio dos ovos verá do leite que beben as pitas. Cando muxen as pitas, cando as muxes, pois é nada aí. Bueno, ven a súa alimentación. Eu dicíalle moito ao meu cuñado de Salamanca ao principio, dicíalle, vou muxir as pitas. E non entendía, o pobre. É así. Bueno, pois non ven aí, non? Ven a alimentación. As pitas, pois, hai que proporcionar un penso completo que traia calcio e tamén vitamina D3, moi importante, porque sin esa vitamina elas non van a absorber o calcio. Pero sen ese penso, antes, entón, como creaban? Bueno, a xente sempre lle botou algo de calcio, cunchas trituradas e incluso pedras. Xa che conto agora. Que curioso. Así que elas o que fan con ese calcio é leválo ao oso medular das súas tibias e dos seus fémur e pola noite elas descansan, pero siguen producindo aí o ovo. Entón mobilizan esa reserva de calcio pois a produción do ovo. Así que cando teñen unha dieta deficiente, pois vemos que se caen das patas e enferman. Claro, que curioso. E o das pedras. Sí, o das pedras, sabías que comen pedras? Eu veixo as escaciñar e de tanto que picotean sempre digo algo de terra tragarán, Algo así. tragará, non? Bueno, pois como son animais que non teñen dentes e tragan os grans enteiros, na moega xuntan os grans coas pedras e cos movementos musculares pois trituran como un muiño, tal cual. Pero a min antes dixécheme que tamén tiñan dentes de leite. Dentes de leite, non, bueno, teñen o pico do dente, o dente do ovo, sí, pero esos son os poliños, antes de sair do ovo. Vale, que curioso. Ostras, mima. Pero aquí, claro, non só trouveches ovos da casa, tamén trouveches ovos dos que se mercan no supermercado, non? Porque non todo o mundo ten a sorte de poder ter pitas na casa. Entón, claro, falaros un pouco do código que levan impreso. A ver, como podemos aprender a ler? Bueno, pois hai ovos do código 0 ao código 3. O código 0 serían os ovos ecolóxicos, se te fixas, aí 0. Ves? Vale, sí. Son galiñas que están en liberdade e que o penso que se lle dá pois, é ecolóxico, sen pesticidas nin herbicidas, totalmente natural.
Os do código 1 son os campeiros, que son moi parecidos aos ecolóxicos, pero non garantizan que o penso que se lle dá sexa ecolóxico. Despois, os do código 2 son as pitas criadas no chan, están nunha nave, bueno, están aí pechadas, claro. E os do código 3 xa serían pitas que están en gaiolas dentro dunha nave. E claro, moita xente non o sabe, pero o benestar e a liberdade da galiña afecta a calidade do ovo. Porque unha pita estresada vai a ter moita corticosterona, que é a súa hormona do estrés, igual que a noso do cortisol, que daría para falar tamén. Para outro día. Sí. Pois empezan a non producir ovos en casca ou non producir ovos, así que aí está. Curioso, claro. E tamén nas propiedades do ovo, cando mercamos, tamén afecta? Tamén afecta, sí. Vale, que curioso. Non sei se sabías, pero o mércores hai un eclipse. Como? Que me dis? Hai un eclipse? Sí, porque estaba pensando agora, hai un eclipse aquí. Non me enterei de nada. Pois sí, de nada, de nada. Entón, claro, está dicindo, os animais, por exemplo, as galiñas tamén lles afecta eclipse ou non? Aos animais en xeral, sí. Sí, en que lles afecta? Nós sabemos que máis vai lle dá haber... unha pita? As miñas pitas a 6 da tarde xa están no galiñeiro preparadas para dormir. Ahora che conto. A ver, pois... Nós sabemos que vai haber un eclipse, pero eles non teñen nin idea. E, de feito, a luz é un dos factores que regula os reloxos biolóxicos das especies, ese famoso ciclo circadiano que regula o sono, a alimentación, a conducta. Así que o que vamos a ver o vindeiro 12, non era? Este mércores, sí. Este mércores, pois de imos ver... 7:30 a 9:22. Vale, pois grazas pola información. Hai que apuntar. Pois as especies diurnas, como as aves diurnas, o que van a facer é recollerse e parar de cantar. Porque elas van ver como que se fai de noite, incluso vai a baixar a temperatura. E se, por exemplo, queremos ir vela a eclipse, temos un can, por exemplo, debémolo levar ou non? Mala idea porque se vai a estresar ca aglomeración de xente que vai a ver. É moito menos poñerlle gafas ou dirixirlle a mirada hacia o sol. É o que nos faltaba, poñerlle gafas ao can e mochilas pitas, é o que temos que facer agora. Consellos que damos no Tarde Piaches. Oiche, Xenia, pois, moitas grazas unha semana máis. Un placer. Grazas por vir explicarnos todo isto tamén. Grazas tamén por traernos aquí a túa gandeiría. Xa son as mascotas oficiais do Tarde Piaches. Efectivamente, Tarde Nunca mellor Piaches. dito. Elas pían sempre en hora. Hecho que ten.